que é, francamente, un lugar moi axeitado e moi, como dicía, moi fermoso para levar a cabo actos culturais. Neste caso, un acto literario de celebración da aparición física dun libro, este libro de Fernando Cabeza Aquiles, Defuntos e Santos Inocentes. Moitas grazas e vai ao agradecemento expreso á Consellería de Cultura de Arteixo, que dende o primeiro momento ofreceu todas as facilidades para que este acto tivese lugar. Moitas grazas tamén de xeito moi especial a José Luis Alonso, bibliotecario, e a Fidel pola súa hospitalidade e pola súa atención en todo momento. E, polo tanto, é tamén unha maneira de sentirmonos felices, porque toda novidade literaria, todo libro, máis nos tempos que corren, pois é un acto e un elemento e unha realidade de esperanza. Sobre Fernando Cabeza Aquiles, eu vou ser o máis conciso posible. Fernando Cabeza Aquiles é unha autoridade, como se sabe, unha autoridade e mesmo nun plano internacional sobre investigación toponímica. A súa obra toponímica como científico, como investigador, pois eu teño aquí apuntado, dende o seu primeiro libro, porque hai artigos publicados en revistas anteriormente, pero dende o seu primeiro libro publicado sobre toponimia, que é no ano 1992, se sumamos as páxinas dos libros de Cabeza Aquiles, dos ensaios de investigación toponímica, son máis de 3.300 páxinas en libro sobre toponimia galega. Isto non ten parangón. Por lo tanto, estamos diante dunha autoridade absoluta. Son 9 libros sobre toponimia, 34 anos sin contar os anteriores de investigación, que el sempre me fai esa salvedade, pero digo en libros, en edición de libros, 34 anos sobre investigación toponímica feita e pública. Por lo tanto, claro, eu hoxe falaba con algúns amigos de Pontevedra, e entón dixen, pois temos un acto pola tarde de Fernando Cabeza Aquiles. Dicía, Cabeza Aquiles, tal, e coñecíante, evidentemente, como o gran investigador da toponimia. Pois, tal. Non, pero o libro que presentamos é un libro de relatos, porque Fernando Cabeza Aquiles é tamén, ele é un polígrafo, pero é tamén escritor de creación literaria. E este libro que hoxe presentamos, con foto de portada, precisamente, de Sabela Cabeza Pereira, que é filla de Fernando, este retrato que semella excelente, pois son 63 relatos, 63 relatos, 63 contos, narracións que Fernando nos ofrece. Como vou ser o máis breve posible. Ás veces a palabra deixase, pégase a un, non? Eu diría, como ten afirmado Antonio Gamoneda, referíndose á poesía, Antonio Gamoneda di que a poesía é a arte da memoria, e a literatura tamén. E máis nestes relatos, que o pasado, a nenez. Fernando é consciente da frase de Rilke, que a nenez é a patria, a patria natural dos seres humanos. Nestes relatos, e a que asistimos? Nestes 63 relatos, a que asistimos? Asistimos pois a un exercicio desa arte da memoria, convertida en literatura, porque son estructuralmente
están concibidos como artefactos literarios en sí mesmos, cada un dos relatos. A memoria que a experiencia persoal e vital do autor, aquí concentrada. É tamén o filtro do tempo, non? Hai outra idea da memoria como filtro do tempo. É como identidade. A memoria como identidade. Identidade, neste caso, do autor. Identidade persoal, porque aquí verase que o exercicio de lembranza e as referencias que utiliza o autor pois non é só identidade persoal, eu diría que tamén hai unha identidade colectiva, claro. Nun plano, se se quere, sociolóxico, porque tamén hai unha posición do autor nun plano ético, nun plano de proxección do seu pensamento e da súa análise, nun plano, se se quere, tamén sociolóxico, unido ás personaxes, numerosas personaxes e espazos e territorios que as sitúan e que o autor sitúa. E a memoria, neste libro, que é un libro de relatos, a propia relato fai etimolóxicamente relatus, cara atrás, non? Un exercicio de recuperación da experiencia vivida, do coñecido. Memoria comunicativa, porque son relatos que teñen unha enerxía comunicante inmediata na súa composición. Memoria comunicativa e memoria tamén cultural, porque hai elementos de etnografía, hai elementos que Fernando Cabeza Aquiles sabe unir perfectamente. Si os gregos utilizaban a Mnemosine como nai das musas contra Leteo, que é o esquecemento, pois aquí asistimos a un acto mnemosiniano, porque sí que esa lembranza se converte en literatura. Memoria e recordo están enraizados na dimensión do tempo, que decía un psicólogo alemán. E eu remato con dúas frases. Unha frase de Shakespeare, que é moi acaída a este libro de Fernando Cabeza Aquiles. Shakespeare di que a memoria é o diario que todos levamos con nós, que todos levamos connosco. E aquí, neste libro, que é o quinto libro de creación literaria de Fernando Cabeza Aquiles, por tanto, esa faceta de creador literario é moi importante na súa trayectoria como escritor, pois é tamén un diario das experiencias vividas. Recordar é lembrar, é volver vivir, e non como unha repetición mecánica que dicía aquel sociólogo francés Paul Ricoeur, senón como unha reapropiación subxectiva do pasado. E que é o que ti faz como escritor, como creador literario, o que faz neste libro, e remato no clube de lectura que temos en Carballo, en Espiral Maior Foro de Carballo, pomos como frase, lema, unha idea de Flaubert que di ler e vivir, ler e vivir. E ler, os que somos lectores e lectoras, pois ler é unha forma suprema de benestar. Entón, fagamos en tempos convulsos, en tempos onde a imaxe e o ruído e a velocidade, pois leamos porque vai afectar de forma moi positiva a nosa saúde. A nosa saúde mental, a nosa cosmovisión do mundo e da realidade, e cámbianos, vainos modulando acorde á realidade vivida e á realidade sentida. Para presentar o libro máis polo miúdo está aquí
Xosé Antonio Andrade, que está á esquerda da mesa. Xosé Antonio Andrade é o prologuista do libro, tamén está o epiloguista, o sociólogo Santiago Pazos. Xosé Antonio Andrade, que vai falar en primeiro lugar, pois é novelista, con novelas que son pois obras de culto, por exemplo, Reválida de Sexto, por citar un título, Querida Paula, ou un libro recente que é un libro de diarios que se titula Os Cómaros da Vida. Xosé Antonio Andrade Antonio, e ademais de ser un excelente abogado, pois é un creador literario de primeira. Escribe un prólogo magnífico a este libro. Xavier Maceiras, claro, Xavier Maceiras, que xa o coñecedes todas e todos vós, pois é un home da cultura, é un activista cultural moi coñecido, escritor con obras de ensaio que son fundamentais no plano da recuperación da historia e da memoria de Arteixo e da contorna. Eu quero lembrar as súas crónicas de Arteixo, que van en tres títulos, non? O primeiro, o segundo e o terceiro, as crónicas de Arteixo que el foi, ou un libro que coido que é dos últimos, As telleiras da Laracha e os cavaqueiros do Baixo Miño, non? O sea, ele é un home tamén con preocupacións diversas, porque tamén está tamén aí o seu apartado como creador audiovisual, non? Que non é menos importante. Pastoriza na lembranza, un documental, o Campanal de Loureda, un documental sobre Porlier, non? Un 2.0, ou 12 Leiras, que neste caso está realizado con Xosé Antón Bocixa, que é un bo amigo, non? E, polo tanto, Xavier Maceiras, pois moitas grazas a Xavier e a Antonio pola súa presenza, pola súa colaboración, e xa lle pasamos a palabra en primeiro lugar a Antonio. Antonio, tes a palabra. Boa tarde e moitas gracias Miguel Anxo. Para non excederme nin un segundo dos 5 minutos que pensaba, vou botar mando unhas notas, que é a única maneira de garantir que non vou pasar. O 24 de febreiro estábamos sentados aquí neste mesmo lugar con integrantes do clube de lectura da rede de biblioteca municipal do Concello, e agora, cando entraba, fun vendo moitas desas caras outra vez, cousa que me alegra moito, mas iso confirma que somos sempre os mesmos os que estamos a defender que os libros de papel, os que saen do prelo con arrecendo a humanidade, son tamén o último bastión ou o último reduto da verdade, unha verdade que, como agora se escoita moi a miúdo, sobre todo coa súa incorporación masiva ás redes sociais, volveuse unha realidade líquida, e ademais eu diría que incluso empurrada pola irrupción da inteligencia artificial, de tal maneira que pasou a verdade a depender da hexemonía do dato, de xeito tan aveso que acabamos por aceptar unha resposta sin comprender sequera o porqué. Fronte a iso, un libro como o que presenta hoxe o querido Fernando, o libro ten, para empezar, unha autoría inalterable, detrás da que non se agochan influencers de anónima identidade, nin vendedores de fume ou de parvadas sin fin,
nin tampouco pandas de cobardes con identidade falsa. Un libro é tamén algo que ten un formato, un contido textual que non se pode someter a outros cambios que non sexan as correccións do propio autor en sucesivas edicións da obra. E finalmente eu diría que un libro é tamén unha fonte fiable de coñecemento e de información, mesmo cando, como é o caso, se trata dunha obra de ficción. Logo Fernando dirá, bueno, ou non tanto de ficción. Detrás dun libro hai sempre alguén que dá a cara, alguén que probablemente deixou nas páxinas que o compoñen, sobre todo nas obras que teñen como esta un marcado carácter autobiográfico, unha parte da súa dor íntima, da dor íntima do autor. Mais tamén fixo, seguramente Fernando, un esforzo ímprobo por contar as cousas de maneira tal que a lectura nos resulte emotiva, aleccionadora e capaz de inserir no corazón de cada lector ou lectora esa mingalla de esperanza que antes mencionaba Miguel Anxo, absolutamente necesaria para sobrevivir ao fato de desalmados que cada vez con máis frecuencia gobernan as nosas vidas. Xavier Maceiras e o propio Fernando seguro que falarán máis polo miúdo da temática da obra, polo tanto permítanme, se é o caso, que eu recomende un dos artigos que se titula O meu afillado que veu do sur, non porque sexa mellor que os outros, que todos prestan a quen sabe ler, senón porque estamos en Arteixo, e Arteixo é, hoxe en día, unha vila que ofrece unha significada mestura de xentes inmigrantes que en boa parte veñen como o protagonista deste curto relato que eu recomendo do sur, veñen do sur, pero claro, non veñen de Marbella nin de Roquetas de Mar, claro, senón dese sur ao que os do norte esquilmamos e saqueamos os recursos durante polo menos un par de séculos, ferimos de morte a súa propia cultura milenaria e agora sorprendémonos de que veñan fuxindo de quen fai guerras e monta guerras fratricidas que, por certo, tamén desde o norte seguen a fomentar a atolambrados de toda caste. Termino xa para cederlle a palabra a Xavier, que efectivamente un extraordinario cronista do Cotiá arteixán, pero, se me permiten, quería rogarlles, como no circo, pasen e lean. Pasen e lean. Supoño que o propio autor nos dará a proba do seu libro coa lectura de algún dos seus capítulos. Eu recomendolles que lean o que ele lea aquí, que o lean e que lean tamén todo o resto da obra, pero iso sí, moito máis amodiño que Fernando, porque Fernando escribe maravillosamente, pero lé rematadamente mal. Bueno, pero tens que ter en conta que fume son ciclista e tendo a rapidez, carallo. Bueno, ainda a risco de que me dé unhas lavazadas ao sair daqui, eu pídolle encarecidamente a Fernando que lea como se todos os presentes foramos nenos e nenas alrededor da lareira escuitando ao Petrucio familiar, porque a escrita de Cabeza Aquiles é como aos bons viños, para ser degustada demoradamente. A presa é hoxe un dos maiores males, xa o apuntaba tamén Miguel Anxo, da humanidade. Os que sentamos nesta mesa, unha boa parte tamén dos que estades sentados aí,
creo que xa non estamos para someternos á tiranía do inmediato, senón para deixarnos seducir pola fermosura e o arrecendo emocional das palabras sabias que, sin duda, ides encontrar aquí. Deixo-lhe xa a palabra a Xavier. Moi ben. Xavier, tes a palabra. Tiene a palabra. Túa. Bueno, pois moi boa tarde a todos e a todas. Unha honra e un verdadeiro placer acompañar unha vez máis aquí ao mestre Fernando Cabeza Quiles aquí en Arteixo. E tamén unha honra e un placer pois compartir esta mesa de presentación co escritor Xosé Antonio Andrade e con Miguel Anxo Fernán Bello, escritor e director de Edicións Espiral Maior, que é a editorial que apostou por estos defuntos e santos inocentes que presentamos hoxe aquí nesta capela do balneario de Arteixo, baixo a colaboración do Concello de Arteixo. Antes de falar do libro, quero facer un pequeno paréntese aquí con relación a Xosé Antonio Andrade. Xosé Antonio ten familia aquí en Arteixo, con irmáns, tíos, un tío que foi ser recentemente. Quedounos aí unha débeda pendente e eu acompañar na presentación que tiña previsto realizar aquí no Café Melandrañas do seu libro Nas cortinas do tempo. Xa había data, pero chegou a COVID-19 e, bueno, pois pasou o que pasou. Unha anécdota que, por certo, pois Xosé Antonio conta no seu libro do que facía agora referencia Miguel Anxo, Os cómaros da vida, tamén editado por Espiral Maior, un señor libro que, polo que me contou recentemente un paxariño, pois tivo moita vida neste espazo no que estamos agora, grazas ao Club de Lectura da Biblioteca Central Enrique Rabuñal. Ben, non me lío máis, porque o protagonismo de hoxe pois é para aquí, para Fernando Cabeza Quiles e os seus defuntos e santos inocentes, unha obra que é un compendio de algunhas das súas vivenzas na Estrada, Pontecesures, Padrón, Ponferrada, Santiago de Compostela, Santosía de Ribeira, Carballo, etcétera, etcétera. E mesmo comprobaremos que tamén hai por aí algunha pinceladiña relacionada con Arteixo. Fillo de pai franquista e nai comunista, como así nos deixa caer no libro algunha que outra vez, proxenitores aos que vai citando durante toda a súa obra con fina ironía e humor. Fernando nace en 1953 en Ponferrada, na casa de seu avó republicano, que tamén ten moito protagonismo en varios dos 63 relatos curtos os que consta o libro, do mesmo xeito que o ten o seu avó franquista. Así, entre rojos e azules, entre familiares de antagónico ideario político, vai transcorrendo a súa infancia en lugares como a Estrada, a súa verdadeira patria. Abro comillas, vou abrir moitas comillas e pechar moitas comillas. Vouche pisar un pouco. Abro comillas. Cando os pater familias facían o que lles daba a gana sen consultaren as súas decisións coa muller e os fillos. Páxina 107 deste libro que presentamos hoxe aquí. Aqueles eran tempos da súa infancia, estou me referindo, aqueles eran tempos nos que, volvo a abrir comillas, os homes de pelo en peito que almorzaban con cada súa copa de augardente, mentras que os nenos, aprendices e tíricos á forza, se lles daba de beber el reconstituyente quinito. Páxina 93. Sigo abrindo comillas. Eran tempos nos que aínda non morrera ninguén, é unha frase que me encanta. Páxina 58. Eran tempos da vaquiña polo que vale e o gando aínda tiña valor. Páxina 16. Tempos de soberano era cosa de hombres. Páxina 172. Concerto aquel con Carlos Alcántara, o rapaciño da serie Cuéntame. Fernando narra a época que lle tocou vivir
dende a súa inseparable bicicleta, tan presente na obra, ou dende a beira do río, con inmersións con bañador de tirantes, ou mesmo recibindo leccións de vida, como o conto do burlador burlado, que describe no capítulo o día que lle ensinei a Ramirito as 14 troitas que pesquei, que agardo que afonde despois nel, non que afondes no río, senón que afondes no capítulo. E chega o momento, volvo a abrir comillas, cando aínda faltaban moitas lúas para que a estudantina descubrise e practicase o botellón, páxina 16, de comezar a carreira de magisterio en Compostela, volvo a abrir comillas. Meu pai, nacional católico convencido, non nos deixou ir ao meu irmán e máis a min o primeiro ano de estudantes en Santiago para un piso compartido, porque lle tiña medo al mundo, al demonio e a la carne. Páxina 15. Era certo. En Compostela, aparte de estudar, anda de parranda, viste chaqueta de pana para cambiar o mundo e corre diante dos grises. Por certo, xa nos contarás despois, Fernando, se pode, se Felicindo, o fillo maior do salón de tiro, foi o policía que non quixo mallar en ti. Xa te lo contarás despois. Personalmente, un dos capítulos que máis me gustaron foi Viste pantalón vaquero e las camisas de cuadros, que é como empeza Neniña, canción con música de Emilio José, que o padronés Fernando Castaño escribiu para o seu exitoso irmán Pepe Domingo Castaño. Vamos poñer un poquinho desa canción. Veña. Que ben, que ben. Vale. Comercial era. Comercial. Comercial era. Bueno, pois continuou esa neniña, a musa que inspirou o letrista era Mari Carmen, non sei se é real, se é ficticio. Totalmente real. Era Mari Carmen, unha carballesa... Moi amiga do axudante. Unha... Vale, continúo. Moi amiga do epilogista. Continúo, despois falades aí das vosas historias. Unha carballesa amiga de Fernando que nos narra o seguinte no devantito capítulo Viste pantalón vaquero e las camisas de cuadros. Dinos Fernando. Esquecín dicilo, coa neniña da exitosa canción, tamén interpretada por Pepe Domingo, viña sempre unha súa amiga tamén carballesa, a que despois me unín en afortunada comunión amorosa e villo co meu amor eterno que dura ata hoxe, páxina 87. Levanta a man. Vale, sigo falando de vos, Tras 5 anos de noivos, Fernando e Pirula casan en Carballo o 8 de setembro do ano 1978, vou abrir comiñas. Fomos felices, pero non comemos perdices, porque optamos polos percebes, os cales, gordos como adedas, foron o primeiro prato do xeneroso menú que ofrecemos, celebrado no Gallo de Oro de Arteixo, cando aínda non chegaran os euros e as súas aboas as pesetas, moito máis xenerosas coa clase media española, aínda non prescribiran por decreto. Páxina 164. Dende aquela, coa andar os anos, Fernando íase converter nun grande da cultura galega actual pola súa ampla produción literaria. Diplomado en Magisterio, licenciado en Filoloxía Hispánica, profesor, narrador, ensaísta, conferenciante, colaborador habitual de Prensa e Radio, Fernando tamén foi socio fundador do Instituto de Estudos Bergantiñáns e, ademais, é membro da directiva da Asociación Galega de Onomástica. A parte destos defuntos e santos inocentes, como narrador, ten publicado, entre outras, as obras O segredo dos zapatos e outros contos, 1996, Chamáchesme moreniña, Noticias fantásticas, 2000, Domingo de resurrección, 2005 e Contos azuis, 2009. Fernando tamén é autor dos ensaios galegos en las Alpujarras granadinas, obra publicada en 2023, na que nos fala do éxodo dos galegos tras a reconquista, valéndose dos seus extensos coñecementos de toponimia onomástica. Precisamente, fala disto no capítulo Un xudeu na Alhambra, neste libro que presentamos hoxe aquí, é Galicia, o galego e os galegos, libro publicado en 2016, no que propón unha rescisión sobre unha Galicia resucitada.
Tamén quero destacar os seus traballos de colaboración sobre o territorio bergantiñán, refírome á serie Andando por Bergantiños, que xa vai polo número 20, este último número con protagonismo para Arteixo, que son unhas guías publicadas polo Instituto de Estudos Bergantiñáns para percorrer a historia, arte, cultura, arqueoloxía e toponimia desta comarca. E non me esquezo das súas colaboracións en o río Anllóns, arteria principal de Bergantiños, e Monteneme, o Olimpo Bergantiñán, libros publicados polo Instituto de Estudos Bergantiñáns. A súa obra de investigación toponímica e o converter nunha das máximas autoridades, tal como decía antes Miguel Anxo, nunha das máximas autoridades galegas e internacionais na materia, desentrañando a etimoloxía e o significado de moitos nomes do lugar da nosa xeografía en múltiples estudos en viaxes por toda Galicia, algúns deles descritos en varios dos 63 relatos curtos destos defuntos e santos inocentes. E, por certo, como estamos en Arteixo, pois tamén quero comentar que Fernando ven de cando en vez aos roteiros literarios que organizamos cada ano coa rede de bibliotecas municipais de Arteixo, roteiros nos que participa botándonos unha man coa súa erudición sobre a toponimia. Por certo, xa temos aí en maio, así que... Están tan demandados que non me dá tempo a contarlo. Co seu, remato xa, co seu legado toponímico en formato libro, Fernando foi, sen dúbida alguna, o gran referente nos estudos da toponimia do século XX e continuou a ser tamén deste século XXI, ata o punto, permíteme a anécdota, de que tivo algunha que outra colaboración no programa Luar de Galloso, abro comillas. Unha vez contratoume para actuar no seu incombustible e exitoso Luar o tamén incombustible Xosé Ramón Galloso. Fixo en apenas 5 minutos sen despeitearse nel por razóns obvias. Páxina 83. Ben, pois, de todas estas anécdotas, dos 63 relatos curtos escritos en primeira persoa cun estilo áxil e doado, definitiva, destos defuntos e santos inocentes de obrigada lectura, pois vai nos a falar de seguido o seu autor. Bueno, doy a palabra a... Moi ben, bueno, ahora toca a mí. Gústame bastante máis escribir que falar, pero é que falar, senón. Bueno, vou falar un pouco da xénese do libro. Normalmente, cando escribía libros de toponimia sobre aqueles tochos grandes, o de Xerais e Galaxia, algúns me duraban a confección do libro 7 ou 8 anos, porque daquela traballaba, quedaba agotado, eran libros moi exixentes. E ademais eu percorría Galicia inteira, primeiro con 2 cabalos, acabei con 3, sin subvención para gasolina ninguna, con 3 coches. Entón, eran moi exixentes e necesitaba cambiar de tercio para libros para min máis fáciles. De aí son os relatos. Empecé con relatos de nenos, ao ser mestre e tal e cual. Ben, este foi gracias á pandemia do 19, dixeches ti que era, que os momentos de apuro ou colapsamos completamente ou a esperanza, que dixeste, ou ímos para arriba. Entón estaba, además me tocara un accidente, eu fui un ciclista non profesional, pero parecido, sempre estuvo medio tolo, a verdade. Ademais me collera con un accidente grande dun topetazo, entón a pandemia foi doble, pensaba que non iba a poder andar ben, os médicos me dixeron, despois resultou todo bastante. Entón estaba moi preocupado e empecé a facer estes relatos no Facebook, que eu non tiña tempo para ter Facebook, porque eu estudiaba, tiña fillos, non tiña tempo, pero para facer a toponimia de Ribeira tiña que ir a Ribeira, pero estaban as fronteiras pechadas completamente, e contactei con amigos dali de Ribeira coñecidos, me preguntaron, non tes Facebook? Xa se botaron a man na cabeza. Eu non teño Facebook e non teño móvil, entón xa casi morro. Entón, animoume para comunicarme con as preguntas con esta persona, tal Regueira. Entón, eso foi sempre, a sorte tamén foi unha sorte, non? E empecé a facer relatos
para desangustiarme. Eu estaba moi angustiado porque era a pandemia e unha perna moi fastidiada, foi un accidente importante. Empecé a fazer relatos no famoso Facebook, que foron estes. Eu non pensaba reunilos, ni moito menos. Os lectores, penso que sinceros, porque se notaba, poñían me gusta, o famoso encanta, e me dixeron, pero tú tens que reunilo en un libro. E deron unha idea, que eu pensaba que non eran tan, bueno, vamos dicir vos, entretidos. Entón, ese foi a xénese, non? Son 63 relatos breves, como xa dixeches, non son microrelatos. Hai que distinguir entre un microrelato, que é moito máis difícil que facer, polo menos para min, ten moita poder de condensación aí impresionante, moita dificultade. Estes son relatos breves de 3, 4, 5 páxinas, todo o máis. Son 191 páxinas, gracias á colaboración, enchémolo un pouco máis, de José Antonio de Santi, o prologuista e o epiloguista. Está moi ben presentado. Este señor non quere ser o máis rico do cementerio, gasta moito en publicar libros, eso tamén hai que dicilo. Está excelentemente presentado, parece mellor libro do que aínda pola presentación. Entón, está moi ben presentado, sin subvención, ademais, que ten aínda máis mérito. Bueno, despois, a miña vida foi unha vida difícil. Eu tuve moitas dificultades con meu pai, non fago exhibicionismo íntimo aquí, ni moito menos, estou contra deso, pero foi unha vida difícil. Casado, meus pais era unha comunista acérrima, tuveron no cárcel, é un nacional católico acérrimo. Entón, eso marcoume, e que penso que me dou certa originalidade, ou o que envía ali, ou me dou certa. Despois, meu pai era profesor de instituto, bueno, era químico, pero traballara en Lámpara Siria, que era famoso Lámpara, pero como non tiña traballo, reciclouse a profesor de matemáticas. Despois foi adxunto e tal, e non paraba quieto nos institutos. Podía quedar quieto, pero cando non lle gustaba moito así o ambiente, xa se largaba. Que era o que liste, non nos consultaba para nada, o que liste, e veña, collemos os trazos e para outro lado. Eu cando marchei da estrada, a patria antes se dicía do home, agora hai que dicir da muller, según Rittel, é a infancia, porque aínda non morrera ninguén. Eu, cando estaba na estrada, pensaba que me vía meus pais xoves, incluso meus avós xoves, pensaba que non morría xente. Ali entereime contra o final que morrera unha veciña miña, que o contei, entón sí que me enterei. A patria do home, porque é como un útero materno, canto máis vellos somos, máis recordamos aqueles días tan felices que as arestas da vida non existían. Eu, de novo, dormía moi ben, pero, debido aos disgustos, arestas, durmo bastante mal. Cando din estes botarates, eu tengo a conciencia moi tranquila e duermo moi ben. Eu teño a conciencia moi tranquila, pero durmo moi mal. Moitas veces digo que enterarse de todo, ainda comentaba outro día con Miguel, enterarse de todo é triste, porque se eres sentimental e tal, o pasas mal, non? Ainda eu comentaba outro día con Miguel o Quintarar. Meu pai sempre dicía que era un home contradictorio, pero inteligentes, que era ali na estrada había un ambiente rural, sempre me encantou o ambiente rural, para min é o mellor ambiente, que era mellor non enterarse de nada, dicía el, e ser deses paisanos que levaban antes o paraguas no pescozo, pero aí se equivocaba, porque esos se enteran de todo, esos países se enteran, pero son tan listos, tan sabios galegos, que relativizan moito para non sucumbir. Tanto tamén, non, eu me entero de todo, quero entrar, pero eu non relativizo tampouco, pero eu me protexo moito no sentido do humor, que aquí está moi presente. É un sentido do humor agridoce, pero non é sento de esperanza. A esperanza é o último que se perde, nunca se perde, realmente nunca se perde, non? Ben, é un libro autobiográfico, eu son o protagonista, no que se seleccionei as miñas vivencias máis singulares, ou que me pareceran máis atractivas e máis literarias. Isto de andar cambiando de sitios, para min foi unha ganancia, ainda que na estrada senti moito marchar dali, porque foi como arrancar dali, foi positivo, non? Positivo. E tamén un servidor, un narrador
omnipresente, como se chama en literatura? Omnisciente. En primeira e terceira persoa, e tamén os protagonistas son, de acordo co título, os defuntos queridos meus, que o home e a muller é o único animal que sabe que vai morrer. Iso é terrible. Ainda comentou outro, iso é terrible. Os animais non saben que morrer. Entón, esa xente que se vai doe, pero quedan aí, viven en ti. Entón, defuntos por min amados e santos inocentes, facendo un guiño a novela dos Santos Inocentes de Delibes, son os que aparecen na película. Eses Santos Inocentes. Eu vi unha película 6 veces, lín a novela 3, casi me gustou máis a película que a novela. Está bárbaramente feita. Eso cando di, por exemplo, a señora Condesa ou Marquesa, toda enxollada ali, a cabrita, bueno, a cabrona, fai esa boa e ten un montón de moedas para repartir aos pobres que non tienen terra de seu, e ven o porqueiro todo acojonado, temblando. ¿Qué tal esta señora? ¿Qué tal tus hijos? Le da la modenita. ¿Qué tal tus hijos? Muy bien. ¿Y los cerdos? Bueno, pasaré a ver a tus hijos y a los cerdos. Entonces, esos detalles de Delibes, que era impresionante, un home humanista e humanista. Entonces, os santos inocentes son esta xente, como os santos inocentes, que eu coñecín, xente boa, super boa, que os malos, como non conciben de cada xente boa, pensa que son cobardes, porque son así brutos. Ahora o trans están tan de moda e tan de moda, desgraciadamente, non? Ben, varios difuntos santos inocentes que eu coñecín e que amei, non? É un libro de perdedores, de antihéroes. A mí os vencedores non lles dou mérito. Non lles dou mérito. Doulle mérito aos vencedores e aos perdedores que perdan sin ser idiotas, claro, non? Que perdan porque non son demasiado cabritos. Vamos a ser, había un ciclista, Miguel Indurán, lle deixaba ganar ao sprint a moitos. Esa xente é que me interesa bem. Todos queremos ganar, pero eu se hai que deixarlle ganar a outro, estou de acordo. Entón, os perdedores son, ademais, moito máis literarios que os vencedores. Os vencedores son para esas películas de guerra dos americanos. Ben, reciben moi boas críticas, pero poucas, porque hai poucos lectores. Esta vez estou apuntando aí dedicada. Boas non, moi boas. O libro léese moi ben. Esta simpleza aparente costoume moito traballo, porque costa moito traballo. Sin embargo, foi moito máis fácil de facer que os de toponimia, teño que dicilo. E vou ler, cando eu sou moi aficionado a ir ás feiras, e vou ler algúns, vou deixar a proba do queixo, que antes deixaban a proba do queixo, recordo, agora non, pero deixaban o queixo oco. Eso che deixei aí algunha proba do queixo? Sí, deixaban o queixo, recordo-me ben, na estrada, que tamén iba moito ás feiras, ali fixen, por exemplo, de lazarillo dun cego, na estrada, que o conto aquí, ese non o vou ler, cortaban o queixo, os queixeiros e as queixeiras, pero contaban o de dentro e despois poñían o parche e parecía que o queixo seguía inteiro. Entón, vou ler uns poucos. Bueno, outra cosa que teño que decir, que para este libro é para todos os públicos, pero non para público excesivamente novo. Hai que ter certo percorrido vital para entendelo. Porque falas de goberno soberano, aqueles anuncios tan ridículos, que min daquela gustaba beber a rapaza, que era moi guapa, pero é cosa de hombres, é de chiste, non? Entón, ten que haber os lectores teñen que ter certo percorrido vital, porque isto é, falaches de Cuéntame, moitos xa se recordou a serie Cuéntame, que a mí me gustaba moito ao principio, que se parecía moito. Saquei aí algunha conclusión, son conclusións personales. Bueno, vou ler. Bueno, como os internacionais, me chamaches internacionais, e os profesionais, temos varios secretarios. Hai unha secretaria que xa me está dicindo que vaya cortando. Vou ler un, ou se me deixa a secretaria dous, bueno, veña. Vou ler un. A proba do queixo. Bueno, ahora vou beber, que vai me facer falta. A ver se despois de ler este conto
non me separo da miña noiva eterna que está aí, non sabe... Pero sabe o ela, e non vas comprar, pero ela sabe que lle dá na forma. Pero ahora non fan así, ahora cortan normal. Sí, por debaixo do cu. Pero fan ese de parche. Ai, fan do parche ainda. Ti como vas comprar? No, porque non me deixa, este lle encanta. É moi tradicional. Sigue. A discutir na casa. Bueno, non ve, teño secretaria coordinadora, teño secretaria... Xa son de estrés. Bueno, quero dicir que voume a facelo, pero isto non o sabe a miña muller. É moi serio, A ver se despois de ler isto hai separación ou divorcio. E foi bastante fidedigno. O día que fun de putas. Casi nada, Dice así. A ver se leo mellor hoxe. Bueno, isto foi fidedigno. Prácticamente todo. O primeiro día que fun de putas xa estaba casado. Non vou ler tampouco moi lento, O primeiro día que fun de putas xa estaba casado. Como empezaba coa miña afección á toponimia, mentiña a miña muller, dicíndolle que ia comprobar uns topónimos pola parte de trazo, pero dirixíme con meu coche desde Carballo cara a cidade da Coruña, onde me estaba a esperar el lujurioso papagayo. O barrio de putas, tamén chamado Ibarrochino, cando na cidade herculina aínda non había comerciantes nin restaurantes chineses. Tan pronto cheguei a unha das estrechas rúas onde as señoras e señoritas exercían o seu oficio, unha muller nova que lucía unhas inquietantes medias negras con botas altas, apostada á porta do seu lugar de traballo, pideume lume e eu, tatexando cos nervios, dixen que non fumaba e que falando de lumes e fogos non viñera ali na percura de desafogo. A rapaza puxo lóxicamente cara de mino comprender e eu entrei para adentro, coméndome materialmente, dada a miña inexperiencia naquel medio, unha garaxenta cortina de tiras de plástico que me golpeou na fronte, parecida ás que saían nas películas de foraxidos mexicanos moi malos e moi reguerinos de produción gringa. Os gringos excelentes, claro. Xa dentro do prostíbulo non me deu tempo a dirixir os meus trementes pasos á barra, porque outra rapaza nova que tamén levaba medias negras e unha minisaia dirixiume un automático e teatralizado: "Me invitas a unha copa, guapo?" Eu, disimulando o meu azoramento, aceitei e sentamos nunha mesa. Un servidor astemio total, mesmo en bodas, banquetes e bautizos, pediu ante a estradiñeza da muller unha tónica fría. Ela, que estaba a gañar os seus garabanzos, demandou unha copa de whisky máis caro, unha copa do whisky máis caro do establecemento. Dixo chamarse Fernanda e que nacera en Viana do Castelo, Portugal, o que era certo, porque adelataba o seu forte acento miñoto. Tamén me contou, debeu percibir en min algo extraño, que exercía moi a seu pesar aquel oficio a tempo parcial e que o deixaría tan pronto como acabase os seus estudos. Eu, xa bastante reposto da miña turbación e máis relaxado, díxenlle que se deixase de parvadas, que non era policía nin inspector de nada e que non viña ao que ela con toda lógica pensaba, senón a coñecer o que era verdade, algo da vida das mulleres do seu ramo. Foi como un exercicio literario. A miña intelixente estocalla debeu creerme, porque cambiou radicalmente o seu comportamento e, aínda que non me contou demasiado, intuí o drama daquela muller nova. Cando rematei aquela para min moi interesante e enriquecedora conversa, que me serviu como unha cura de humildade, e despois de invitar a outras 2 veces a miña anfitrioa coa condición de que non pedise whisky para que non rematase piripi, antes de tempo despedinme. Cando saía do miserento e triste local, oín que as miñas costas outra muller lle dicía a un sei cliente, no tira puxa de axuste do precio antes de subir ao cuarto, que lle dese algo máis, porque tiña 2 nenos pequenos. Vireime e vi unha señora bastante máis maior que Fernanda. Tratábase dunha muller máis maior e guapa, algo entrada en carnes e duns 30 e tantos. Os seus fermosos ollos claros, adornados por uns lentes de moldura dourada, daban un aquel de intelectualoide, pero a min antollouseme a reiña das leiteiras rurais do Concello de Carral, outrora repartidora de leite polas casas, obrigada a cambiar de profesión
por culpa da entrada de España no mercado común e a industrialización do leite. Xa de volta para Carballo, conducindo na escuridade da noite, pensei que a sociedade e as circunstancias da vida lle facemos a estas mulleres, chamándolles con desprecio putas, é unha gran putada. E agora vamos ler outro. O día que falei con Dios, ou queres que lea o de Ramirito? Bueno. Escolle ti. O de Ramirito. Sí. Bueno, porque o día que falei con Dios estaba inventado no Galo de Ouro, pois xa lo diches ti. Bueno, a ver, o de Ramirito. Este é da Estrada. Este é inventado hasta certo punto. Vou dicir hasta cando o inventei, e despois doi unha volta nova, eu. Pero o demais foi totalmente inventado. Eu sempre fui moi traste, teño apariencia de ser moi traste, moi original, quizá non, así moi atípico, moi atípico. E todo eso, eu buscaba as ocasións literarias, e penso que buscaba sólico, já de neno, sin decatarme. Isto estaba na Estrada, eu tiña moi pouca idade. Vamos a ver. Os días que lle ensinei a Ramirito as 14 troitas que pesquei unha. Sucedeu unha fría mañá de primeiros do mes de marzo dai 60 anos. Quen isto escribe con apenas 12 anos intentaba pescar algunha troita coa súa cana acabada de estrear. Recordo que os campos adxacentes ao regato estradense da Pinguela, súa afluencia do Pallulla, estaban xeados. As dificultades de pescar nun río moi pequeno onde as troitas te fotografan por pouco que lles enseñes o fuciño, uníase a miña total inexperiencia acompañada dunha paralizante friaxe nos dedos. Cada intento que facía para dirixir a miña cana, a miñoca cara á tona da auga, traducíase unha pequena pola de amaneiro pescada. Cando de ir pola quinceava e a frustración comezaba a debuxarse no meu rostro de neno, un troiteiro que volvía para a súa casa con seus cestos cheo apilladouse de min, totalmente real. Despois de darme pacientemente 4 ou 5 leccións de como introducir o meu mareado verme na auga e discarme un novo anzol, regaloume unha fermosísima e non pequena troita que gardei, todo contento, como ouro en pano, no meu cestiño de bimbo comprado o sábado anterior nunha armaría de Santiago, a única que había. Logo prosiguín a miña ruta fluvial polas ribeiras do regato e ande que non capturei troita ningunha, tampouco pesquei máis polas de ameneiro. Xa de volta para a próxima vila da Estrada, sede da miña gozosa etapa infantil, cando todo era tempo de cereixas, batín con meu compañeiro no grupo escolar José Antonio Ramirito, que xogaba ao pé da súa humilde e minúscula casa, onde vivía, non sei como se amañarían, cos seus pais, 7 irmáns, un gato e 2 cans. O meu amigo preguntoume cantas troitas pescara eu, situándome a unha prudencial distancia, funlle sacando do meu cesto, a medio abrir, a troita que levaba en diferentes posicións. E apariencias, 14 veces. Ao que Ramirito deu a súa aprobación, exclamando un entusiasta: "Carai, Fernando, pescaches ben delas." Isto foi todo real, eu fuxiño tal. E ora o inventado. De ali a unha semana, nun animado día de feira na Estrada, vin a Ramirito. Ia da man dun señor que, segundo me contou, era seu pai. Asiña me decatei con horror de que se trataba do pescador que me regalara a troita no regato de Pinguela. O día de autos. Descrido, virei encarnado con un tomate e comprendir o sorriso pillabán que me dirixira uns días antes Ramirito mentre eu lle facía a miña torpe demostración de predestinación. Aquel día aprendín para sempre, en vivo e en directo, o conto do burlador burlado. Ben, se aquí rematamos, se alguén quere facer algún comentario, algunha pregunta bueno, eu quedeime coa dúbida. Hai dous dos 63 están aí, teñen vasos comunicantes, digamos. Dous dos 63. Dous dos 60 latos. Hai un que si, hai máis que están, pero vou a dous en concreto. Hai un que falas do fillo do maior do Tiro, como era, Basilio? No, Felicindo. Felicindo.
que pasa o tempo e despois a ti pareceche, unha vez que xa estás estudiando en Compostela, nunha desas que están aí os grises mallando, vai un dos grises, levanta, pero non... Era ele ou non era ele? Non o sei. Este é un conto que eu, cando vive na estrada, era un chaval atípico, toda a miña familia, máis ainda. Chegar ali un señores cun tiro, daquela tempo era terrible. Os profesores gas pasaban canutas, non che dicir un señor dun tiro. Oxe houve un progreso, vas os tiro vivos e tal, están mecanizados, pero daquela era tremendo. E me fixera amigo de Felicindo, o maior, que ainda me criticaban os do povo, os cabróns, os tendeiros do povo, os fillos do tendeiro, e fíxeme amigo de Felicindo, é un conto dos que máis me gusta tamén, non lo leo porque se lemos todos xa me está dicindo que non vai a secretar. E despois eu, 10 anos do 12 e tal, fora unha manifestación, non fago chulería da manifestación, non, fomos daquela que quería máis do que hoxe, e nos perseguiron os grises por ali, por Vista Alegre, despois me colleran arriba. E antes un gris, porque Felicindo levábanme 2 anos, pero era forte, de que estaba mal alimentado era forte. Entonces dou a pista. Un día o invitar a comer a casa varios días, lle puxeron un queso de Vedra, que era un queso que sabía moi ben, porque tiña moito sal, e comer a papara casi o tal. E despois, cando eu caín cagado de medo, porque os grises xa me viñan cagado, foi real ali, ao lado da fábrica da luz en Vista Alegre. Aquel gris que eu lle chamo que tiña cara de paqueixos para que se ligue co que era o que tomara o queixo, non me quiso dar, non me quiso dar, pero escarallaron uns 600 que poño aquí, non me quiso dar. E despois eu fun para escapar para arriba porque non me quiso dar. É un enigma, me gustaría saber que é eso. E despois subí para arriba polo cruceiro do Gal, e nos estaban a esperar os pesos ligeros, os secretas. Entón te collían nas freseiras, chamámosle freseiras, porque parecían, tiñan un reixado para as pedras. E me detuveron, estuve detido toda a tarde na policía dos grises, tal. Xa digo, non quero quedar de, que iso está moi de moda, nada de eso. Eu despois pensei, porque os grises, bueno, despois estuve, despois quedaron ali e tal, faloume un secreto deso, bueno, usted, en castellano, cojonante, mire, se ela é presente, pide un carné, levan o carné, despois tens que ir buscalo ali, se non ten chirona. Aquí tienes un carné de identidade, o tío era cómico, no medio do medo que eu tiña, aquilo era cómico, e se non tiene nada que temer, como la presente, muestre su carné de identidad e nada le pasará. Ali eu teño un enchufe, non sei por qué, puede irse, buenas tardes, casi me fixo unha reflexión. Entón eu pensei, como os grises, porque despois estuve de primeiro no Conchido, había un mestre antigo deses que eran de bachiller, e tiña un cuñado gris, e o gris, a grisería iba xente que non tiña oportunidades nin cultura, e iban ali. Entón eu pensei, como Felicindo as tuvo que pasar tan canutas na vida, que se Felicindo pudo reenganchar, porque daquela era así, ahora non tanto, ou iban para o seminario ou iban para as policías. Entón eu argallei eso, pero non sei que, pero aquel a mí me conocía dado. O sea, puido ser o do tiro. Pudo ser o do tiro. Vamos a deixar aí. Bueno, 3 preguntas, non sabe que no momento dado vai... É unha intuición miña, pero quen sabe eso? Esa era a primeira. O segundo sabe. Que necesidade tiñas despois? Saben que van morrer? Algúns, sí. Pero de 4 patas? Non, como é que iso que non... Porque hai animales de E regresan a un sitio especial. O segundo é como sintes esa necesidade de... Queres preguntar vos? Non te cabres. A segunda, desculpa,
que necesidade temos de espiros defuntos, quero dicir, porque xa están mortos. No, para mí é... unha especie de cousa de arquitectura. Perdón. Pois xa contestas todo. Segundo, o terceiro, santos inocentes son inocentes santos. É que non sei moi ben se os santos son tan inocentes como se di, como na novela de Libes, e tampouco sei moi ben se os inocentes chegan a ser tan santos. Se que, non sei, igual é unha pregunta un pouco así para crear un pouco de polémica. É que ese non che sei contestar, Os animais non saben que van morrer. Eu penso que a miña gata sabe que vai morrer. Sí, bueno, eu penso que non, pero para opinións... Ti pensas que non? Eu creo que o ser humano é o único ser vivo que... Hai animais que si saben que van a ser devorados, por iso teñen esa actitude de defensa. Eu penso que sí. O filósofo, igual... Bueno, que fala o filósofo, pero... Que é unha... Eu non sei. Ti fala a afirmación. Bueno, vamos a ver, eu digo, fago a afirmación, pero non estou 100% seguro. Está claro. O 95. Non, eu non estou super seguro de poucas, estou seguro de poucas cousas. Pero penso que non. E de espiros defuntos, non, é darlles vida. Para min é darlles vida, porque eu recordo con agrado. Cando non durmo, cando tardo en dormir, eu dardes, recordar e volver a pasar polo corazón, recordar e volver a pasar polo corazón, e darlles vida. E me gustara cando eu estea nos campos de Manitú que fixeran o mesmo comigo. É outra galera. Os santos... Aí me marmei un Cristo que non sei. Vamos a ver. Os santos inocentes, que non é un descubrimento miño, que é de Miguel. O de santos inocentes está bárbaro posto na novela. Son esa xente. Así como hai falcóns, hai pombas. Eso está clarísimo, que son santos inocentes. Pois agora que pregunto aquí. Claro, eu solamente decía, eu penso tamén que os animais non saben que van morrer. Saben que van morrer cando están moi enfermos e xa sinten un corpo que non aguanta máis. Daquelas sí saben que morren, pero non teñen a conciencia de que van a morrer como a nós. Tan previa e tan segura. A psicología animal é claro responder. O animal non ten consciencia, porque moitos humanos non temos consciencia, imagínate. Depende que animais, porque hai moitas investigacións en laboratorios, os gorilas, chimpancés, etc. teñen unha intelixencia que os seres humanos non entenden, pero un chimpancé que aprende o alfabeto de xordomudos é capaz de comunicarse a unha velocidade moito máis elevada que un ser humano, porque son chimpancés que son educados en laboratorios dende que son pequenos e desenvolven e podense expresar e transmiten sentimentos, teño fame, quero sair, quero dar un paseo, non sei que tal, perfectamente, e os gorilas tamén. E os elefantes, por exemplo, os elefantes regresan cando senten que a morte está perto, van morrer a un determinado lugar mecánicamente, non? Se os elefantes, que a trompa cando morre un familiar, tocan moito o cadáver. Non, eu penso que non, pero bueno, pode ser. O libro está moi ben, leese de maravilla. Así me gusta, Concho. Claro que sí, é fantástico e espero que moita xente se anime a lelo. E a comprar. E a comprar. Sin comprarlo non vai ler. Claro. Cos tempos que corren, eu creo que xa nos conformaríamos con que a xente lera de prestado. Sí, ainda que fora regalado, sí. A verdade que sí. Eu antes, Santi, corteite con Mari Carmen. Corteite porque estaba temblando que recibía algunha chamada, porque quería rematar pronto a miña intervención. Estamos tomando un vídeo, precisamente. Claro. Marchamos para Madrid, pero onde quedamos para... Sí, era... Coñezo a historia, ademais... Mari Carmen era da canción. Sí, ademais era... Amiga de Pirula. Cando... Cando foron as primeiras eleccións
democráticas, ela foi candidata a diputada, iba no número 6, pero bueno, a candidata no Partido Socialista Popular de Tierra Galván, no que eu militaba, sendo sovenciño, puñemos esa canción cando íbamos a algún acto, iban menos que os aquí, 4 ou 5, en Santa Comba, sabes, ali nun 4, ali que avisaos, puñemos a canción de Viste Pantalón Vaquero, porque era así, pero bueno, sigue sendo igual, porque estamos tomando algo, temos un contacto permanente, somos amigos, é verdade que gustoume que a poñas porque ela está moi contenta ademais que Fernando tuvera ben recoller esa historia e que quedase por escrito, porque era algo que non se contara. E ademais, onde foi que estivemos, en Cesures, non? En Pontecesures, que foi o autor do texto da canción. Si, estuvo Fernando Castaño. Fernando Castaño. Bueno, de tanto ali foi un acto... Ela está encantada con eso. Claro. Para min é un orgullo porque teño un cariño, somos como, pues eso. Bueno, entón a canción caiu ben. A canción é comercial, comercial sí que é. Bueno, pero algo dá con vender tamén. No. Ti queres vender? E o libro é comercial. Pois sí, encantado. Encantado que se le moi ben, que se le fácil. Que se le ben. Concho, vamos a ver, un exemplo. A miña muller non me lee os libros de toponimia, la condenada. Este leuno en 2 noites, cara. Este leuno en 2 noites. E a toponimia non se lee, sin consultas. Bueno, os que somos fanáticos lemos. A toponimia é para consultar, non para ler. Os diccionarios son Se che gusta moito lela. Non para ler de tirón. Teño un irmán que é un obseso das enciclopedias, no irmán pequeno. E lee a enciclopedia, ten 2 ou 3 distintas, e lee a cada pouco, e vai letra por letra, tal. E digo, pero bueno, lee unha novela. Non, prefiere. Cada un ten as súas virtudes e os seus defectos. En ese caso, ler a enciclopedia, se imos aí o genio editor sabe que se vamos ao enciclopedismo, aquí o filósofo, pois temos que ir a Voltaire, entón hai que a enciclopedia fundamental. Parece ben. Recordade que hai empregados municipais allí sometidos a horario. Sí? No, eso é importante. Nós estamos de sport.